Eu son productora de mazáns de sidra en ecolóxico. Levamos 5 anos producindo mazán para a sidra, vendemos para a sidra elaborada aquí en Galicia. En época de campaña tens que traballar todos os días é un pouco dura. Neste sector hai diferentes traballos, traballos máis encomendados a homes e outros a mulleres. O mellor do traballo, sin dúda, é poder estar debaixo dos árboles e poder estar en naturaleza. Me gusta este traballo porque me permite facelo e tamén disfrutar da miña familia.